Bueno, temos que falar dos usos do monte. Os usos do monte variaron ao longo dos anos e tamén da propiedade. Hai tres tipos de propiedade no monte: a propiedade privada, a propiedade pública, que pode ser municipal ou veciñal, e a propiedade comunitaria, que corresponde ás comunidades de montes, non? Según esa propiedade hai certa protección, no sentido de que a propiedade comunitaria, por exemplo, está protegida por un seguro de responsabilidade civil si pasa algo, digamos, que afecte, pois que caia unha pola enriba dun coche, nunha estrada, que pase por ali, etc. O BNG o que defende é o acceso libre ao monte, ao igual que as comunidades de montes, que a Mancomunidade de Montes, en ese caso apoia esa decisión das comunidades. Respecta a libre xestión dos recursos por parte dos propietarios ou dos xestores, en este caso, por exemplo, comunidades de montes ou cotos de caza, e tamén respecta o uso racional do acceso aos montes, ben sean paseos, ben sean bicicletas, etc. O resto dos casos entendemos que deben pasar por acordos entre partes, por exemplo, acceso de vehículos a motor ou incluso acceso ao monte de deportes de risco. Todo é posible, sempre compatibilizando os usos. Por iso que temos que rexeitar aquelas actividades que poidan ser calificadas de sabotaxe intencionado, e tamén temos que rexeitar o uso indebido do monte sempre cando non haxa ese tipo de acordos. O que si apoiamos é a proposta de facer un código de usos do monte, sería moi positivo, no que se respete a titularidade do monte, así como os obxectivos de xestión e dos asociados, neste caso, se se trata de comunidades de montes, dos propios socios comunitarios. E nese código deberían estar contemplados novos usos do monte, é dicir, diferentes dos tradicionais, e de que forma se poden realizar esas actividades no monte e que respeten tanto ao dereito do uso público como ao dereito que teñen os propietarios da propia xestión.